Some say I cure devil, and some say I get angel, but I'm just a girl in trouble. I don't think I'm in danger, don't think I'm in danger, no. I know I'm not in danger. Eu falo porque sí, porque me gusta. El falo porque sí, porque me gusta. Porque me peta e quero e dá má gana. Porque me peta y quiero y me sale de la gana. Porque me sae de dentro, alá, do fondo. Porque me sale de adentro, del hondo. Dunha tristura ácida que me abrange. De una tristeza ácida que me abraga. Ao ver tantos patufos desleijados. Al ver tantas zapatillas desaliñadas. Pequenos mequetrefes sin raíces. Pequeños mequetrefes sin raíces. Que o pola jarabata xa nin sabe. Que no saben ni hacer un garabato. Afirmarse no amor dos devanceiros. Ni firmar, por amor de los devanceiros. Falar, a fala nai. Hablar, la habla la madre. A fala dos avós que temos mortos. El falo de los abuelos que tenemos muertos. E ser, co rostro erguido. Y ser con él erguido. Mariñeiros, labrejos da linguaxe. Gentes humildes, ignorantes de la riqueza de los idiomas. Remo e arado, proa e rella sempre. Pobres, en definitiva. Pois intentarei evitar tirar da Wikipedia para presentarme a mí mesma e dicirvos que son Lucía Aldao, que veño do perigoso barrio dos Mallos na Coruña, ainda que últimamente, isto teño que dicilo baixiño, mudeime a Villa de Negreira, e nada, pois explicarvos tamén que grazas á providencia, á inercia, á vagancia e á sorte, pois levo prácticamente toda a vida, gran parte da miña vida, adicándome á poesía. Eu son María Lado e son de Sé, un pueblo onde está a morte, que todo o mundo conoce. Eu dedícame a escribir desde que son pequena e defíneme como unha persona que lle gusta moito escribir e ler, que ten a sorte ás veces de publicar. Empecé a escribir no Batallón Literario da Costa da Morte, era moi nova, estaba no instituto e entrei no batallón e fui gracias a eles, a Miro, a Rafa Villar, aos irmáns Creus, a Suso Bamonde, que escribín os primeiros textos e de aí saliu o primeiro libro que fixen, que foi con letras de cal. Sempre, de sempre, poeta. O de poetisa, aparte, algo bastante común en todas as poetas, que nos, incluso nos jode o rollo de poetisa un pouco. Só hai a tipa enferma escribindo na habitación aí oscura, non, nada, poetos e poetas. O plan tampouco era poñerse tremendista, pero é que non queda moi claro a quen se lle antollou primeiro un dinosauro, quen foi a que colleu zamburiñas das silveiras para darlle o seu amor. Xamais sería quen de abolir o verso, que confirma que primeiro puxeron o teu corpo e despois fixeron as paredes. Sostén Aldao, e a pesar de todo, rezou durante todo o recitado para que chegue o día no que agradezas que Aldao remate así este poema. 651-04-6603. Moitas gracias. Vou facer un texto dun libro que xa de chamar algún día se o publican Amantes, que ganou un premio de poesía erótica. Conto isto porque para min é un logro, porque eu de mí mesma teño a consideración de que teño pois, o erotismo dun chicle masticado. Teño un pouco erotismo. Cando abro a boca, acabo co pouco que podía ter, acabo. Entón, un día propúxeme escribir un libro de poesía erótica e gustoume moito. Entón, agora ando lendo os poemas por aí. Bueno, tamén podemos aproveitar para dar a noticia neste momento da entrada da poesía galega no mundo da pornografía directamente. María O saldo a gran pantalla, Lucía. Eso, sí, era a única forma que tiñamos de acceder a gran pantalla, por medio da pornografía. Propuxéronos presentar un tupper sex. Vexo a Lu e dixo, apetece facer algo contigo, que fose así, pero fago todo tipo de recitais, non? Moitas veces vou a recitar, chego e solo recito. Non vou con Lu ou non vou con ninguén. E outras veces, pois, monto cousas. E está ben tamén ir a todos os recitais, non solo ir solo aos máis serios ou ir solo así os máis divertidos, ou que van de divertidos. Teño
un grupo de música en Barcelona, Aldao, con 2 Ds, xunto con Diego Delgado. Nos espectáculos con María, pois é raro vez que non deixamos, que non tocamos aí un par de temas polo menos, conmigo cantando e tocando e María recitando, e algunha vez eu tamén me teño animado a emprender carreira en solitario, por aí polos garitos de Galicia. Cando vou sola fago versións de música dos 70, de música brasileña, así un variadito, unha Macedonia, así, pero bueno, moita miticada, un concerto así fácil. Con Aldao, o grupo de Barcelona, facemos así pois un pop electrónico tranquiliño, otoñal, que lle dicimos sempre, e despois con María facemos tamén versións de cancións con textos dela. E que se prepare o vento tan difusor que lle meter elipses contaminadas de liberdade até a gorxa do último paxaro, que te rompo copas cos decibelios que me faltan para que veñas e me deixes co palabra nos ollos, o saco sonoro no que me encanto, o berro da inicial, expándeme polo centro e cántame algo que lle doa ao aire. Si, Berlín é un libro así moi naif, que é casi como eu agora vexo co tempo como un pouco un xoguete. E ese libro si podese descargar na rede no sitio da Regeifa plataforma, que eles o colgaron, e a xente Fanny Alexander, sobre todo aí eles traballaron moito e fixeron un audiobook moi bonito sobre unha grabación miña recitando o texto, que, bueno, ten así os seus fans. Eu vexo, é unha cousa moi bonita, non? O que pasa é que, claro, me queda así, non é o que máis me define como poeta, pero é un traballo moi bonito e é moi bonito de escuitar, hasta mal que dixa eu, pero a música deles está moi guai, o traballo deles é impresionante, parece que sempre estuvo xunto o texto e a música. E ese se pode descargar de balde. A miña idea era que casi todo o meu se pudese descargar de balde, pero... Coruña xa non é o mesmo antro dende que desapareceches. Eu entendo que borrasen aquela de Tania Agra Tienesida, incluso aquela declaración de intencións que berraba MD, MA, nalgún muro das rúas do centro. Pero do teu non ten nome. Ti. Hedonista ou nanista que máis disfrutabas canto peor estaba de quen te rodeabas, muller bandeira pirata que recoñeciches, Galiza Nagorno-Karabakh a mesma loita. Pelirroja merche da Coruña, ciudad bonita de noche e de día fumando Costo e María, exiliada casualmente na mesma época na que outro marchou ao Vaticano. Gústame imaginarte fresca polos teitos da Basílica, co túa espada de Edín, escribindo Kill Vigo, ou como pode un repartidor de magdalenas llegar a alcalde. Quen sabe se estará contigo Clemente. Ninguén máis no barrio dos Mallos foi quen de acadar o estatus de chivata, drogadito, non drogadicto, drogadito, que é máis tierno. Drogadito e maricona despois de ti. Cuánto te quise, zorra. Stop ao patriardo. Cabeza de puta, te quiero, o sea, te amo. E a miña preferida é un recunchiño detrás do Eusebio da Guarda. Víase que había un par de amantes que iban ali a magrear e cando a relación acabou alguén dos dous puxo aquí te puse los cuernos. Unha fabada riquísima que fixen hoxe que me saliu de perlas, e despois tamén recomendo pois a poesía nun formato diferente que é a que desenvolvo xunto con María Lado antes en Onde este un cubata que se quita un soneto, e na actualidade pois con a hostia en verso, con moita poesía e pouca diversión. O orador. As túas palabras roldanme. Son gatos entremetidos, enredantes. Escapan de ti e ca punta do rabo procuran o rodo da miña saia. Perseveran e sedúcena. O seu lombo, o lombo das túas palabras, refréjase contra o interior das miñas pernas. Ténsase como a un arco, persigue a debilidade dos meus xeonllos. Ofrécenseme as túas palabras, bótanse entre os meus zapatos, panza arriba, xiran a cabeza para mellor ver e cravan a mirada na miña roupa interior. Relámbense. E é por iso que estremezo, que teño que percorrer a saia toda e volvela ao sitio, colocar a camisa, abotoar o peito,
subir o sostén, porque as túas palabras son animais astutos, saben casar, xogan comigo e con afiados dentes prenden polo pescozo todas as obsesións que eu poida inventar. Recomendaría que estou escribindo ahora. Non, porque que estás escribindo nese momento sempre o tes así máis cercano, e dos textos máis vellos pois sempre te acabas cansando un pouco. Non sei que recomendaría meu. Igual algún texto de casa ou de nove sobre todo. Eu que sei, non me sei definir como poeta. Todo o que me pode ser susceptible de escribir un poema sobre el me interesa, non é así, pois o mundo, a vida en general me interesa para escribir. Conocer é moi interesante. Quero dicir que ás veces temos unha idea da literatura do sitio, incluso da nosa propia, e non conocemos moitas cousas. Entón eu creo que para todo conocer. Eso se trata, non? Claro, home, é diferente, o prazer é diferente. Cando estás diante da xente, pois, xa che pide outra cousa, e o de escribir, pois, por suposto que é un prazer. Senón, aquí non pintábamos nada, está claro.